Ola a todos e a todas, como moitos de vós xa saberedes, o vindeiro 12 de agosto imos vivir un momento histórico. Un eclipse solar total que se vai ver de maravilla dende Galicia. Un fenómeno así non acontece todos os días, así que na nosa aula decidimos que non podíamos quedarnos de brazos cruzados mirando cunhas simples lentes. Queríamos ir máis alá e convertelo nun reto tecnolóxico. Daí naceu o noso proxecto e preguntámonos: como traballan os científicos que estudan o Sol? Para que un telescopio solar ou un captador de datos funcione, ten un grave problema físico. A Terra xira e o Sol parece moverse no ceo. Se o noso instrumento se queda quieto, en poucos minutos o Sol escaparía do seu obxectivo. Por iso, o núcleo do noso proxecto é diseñar un dispositivo automatizado que sexa capaz de seguir a luz solar en tempo real. Para poñer en marcha esta idea, a nosa primeira opción foi traballar co MBOT 2. Grazas aos sensores ópticos que ten na súa placa CiberPi, pensamos que poderíamos programar o robot para que medise os cambios na intensidade da luz e se movese buscando sempre o punto máis brillante. A continuación, imos contarvos como deseñamos o noso algoritmo de seguimento, que retos atopamos no MBOT 2 e como se comporta o noso prototipo captando datos de luz. A nosa idea principal foi recrear un robot espacial que siga o fluxo de luz cos robots M2 de polos. Pero como o robot só ten un sensor de luz, non podemos facer que siga a luz, entonces fixemos que detectara cando hai luz ou non. Para eso empregamos este código que indica que cando a placa CiberPi inicia, para sempre fixamos a luz a intensidade de luz ambiente e cando a luz é maior de 65, na pantalla do MBOT 2 mostra todo correcto. E logo mostra vamos morrer ou hai un eclipse. Como non podemos facelo co MBOT 2, decidimos montar unha estación fixa na cal temos dous LDRs que simulan o leste e o oeste para seguir a trayectoria do Sol. Entón, se tapamos, por exemplo, o leste, vai xirar seguindo o Sol ou así. E mentres elas estaban programando, nós fixemos a montaxe física. Ola a todos e a todas, o vindeiro 12 de agosto Para poñer en marcha esta idea, a nosa primeira opción foi traballar con MBOT 2. Grazas aos sensores ópticos que ten no... Agradamos... A ver, agradamos que os guste.